No instituto, naturalmente, os estudios eran ampliados, variados, pero eu debo todo o pouco que sei á profesora que tuve na aldea, doña Elisa Polanco González, que Dios a tiñen, que a ten que ter, moita paz, moito descanso, porque para min foi creo que para todos, unha profesora maravillosa. E, bueno, grazas a ela, pois, fun pa Lugo. Más que nada a superar complejos, porque eu como vivía atrás das ovellas, queimada, e en aquel entonces non se levaba un moreno, e iba a Lugo e vía as pequenas, todas preciosas, almidonadas, falando moi ben o castellano, a min burlábanse de min porque non, o meu castellano de vez en cuando se me escapaba unha palabra en gallego. Eu tiña uns complejos tremendos. Entonces, o hecho de ir pa Lugo curoume eses complejos. Porque a mí me gustaba muitísimo leer, e meu padre tiña uns libros non aptos pa adolescente, pero incluso eu non entendía prácticamente nada, pero me encamiñaban por un mundo diferente ao da frivolidade, digo eu, da vanidade, das importancias que nos damos os humanos, do cual eu tampouco carecía, pero, en fin, eran o escalón tan alto onde eu me encontraba o que eran as chicas de Lugo, ou as niñas adolescentes de Lugo. Entonces, eso a mí me axudou muchísimo, de ver que eu non era menos que elas,